Ola, hoxe imos facer un experimento que se come. Imos facer pan na casa. Seguramente pensades que é moi difícil, que vos vai a levar moito tempo, ou que os resultados non van a ser vos. Pero nada diso. Seguramente xa non quereredes tomar outro pan que non sexa o feito por vos. O pan que imos facer é o pan co fermento natural do cereal. En castelán seguramente oíchedes falar de pan de masa madre. Pois ese é o que imos facer. Que é o fermento? O fermento son bacterias ou lévedos que están no grán do cereal, no farelo. Ou podemos utilizar fariña integral de centeo ou fariña integral de trigo. Estas fariñas as podedes conseguir nunha panadería. Eu vou no facer con fariña integral de centeo, porque así o pan, aínda que sexa de trigo, vai ter tamén a sustancia centeo. Este fermento vai lle dar ao pan máis sabor e propiedades digestivas. Para facer o fermento, que precisamos? Un bote de vidro, fariña integral de centeo ou trigo, unha balanza e auga. O primeiro día botamos no bote 50 gramos de fariña integral, e 50 gramos de auga. Mesturamos e deixamos reposar 24 horas. Pode ser a temperatura ambiente. Tapamos o bote e esperamos ata mañá. Xa estamos no segundo día. Imos observar o noso fermento, a ver como van os nosos bichiños. Non se nota nada especial, pero as bacterias e os lévedos estánse alimentando. Agora temos no bote unha colonia de microorganismos realizando un proceso de fermentación. Botamos outros 50 gramos de fariña integral e 50 gramos de auga. Pero non vos preocupedes se a cantidade de auga é un pouco maior. Así evitamos que a masa quede moi seca. Mesturamos e deixamos reposar outras 24 horas. Tapamos o bote e gardamos. Hoxe é o terceiro día. Se vos fixades, empezan a aparecer pequenas burbullas de gas. Proba de que xa está en marcha a fermentación. Estáse producindo ácido láctico, ácido acético e un gas, o dióxido de carbono. Esta é unha fermentación acética ou aceda. Nótase no cheiro. Podemos eliminar parte do fermento para non acumular moita cantidade. Mesturamos e deixamos reposar outras 24 horas. Xa estamos no cuarto día. Xa vemos como o noso fermento vai medrando. Notamos máis formación de gases e ten un cheiro máis intenso.
A partir de agora xa podemos facer pan. Xa temos o noso fermento preparado e listo para usar. Observamos que se formaron moitas burbullas de gas. Estas serán moi importantes para a formación do miolo do pan. Hoxe imos facer o pan. Utilizaremos parte do fermento. O resto alimentamos con auga e fariña e o guardamos. Cada 3 ou 4 días, se non facemos pan, o alimentamos para manter vivo o fermento. Que necesitamos para facer pan? Douvos unha receita. Necesitamos 500 gramos de fariña de trigo, 310 gramos de auga, 10 gramos de sal e 2 culleres de fermento. Pesamos 310 gramos de auga e o botamos nun bol. Logo engadimos 2 culleres de fermento. E as mesturamos coa auga. Pesamos 500 gramos de fariña e os botamos no bol. Mesturamos coa culler e deixamos reposar esta mestura 1 hora. Este proceso chámase autolise e axuda a formación do gluten na masa. Conseguiremos así unha masa máis fácil de traballar. Atapamos cun pano e agardamos 1 hora. Pesamos 10 gramos de sal e os incorporamos á masa. Comezamos o proceso de amasado. Veredes que é un proceso moi sinxelo. Consiste en facer pregues coa masa para que se oxixene ben. Podemos amasar no bol ou no mesado. Deixamos reposar a masa 10 ou 15 minutos e amasamos outro pouco. Durante 1 hora repetimos este proceso unhas 4 veces. Se queredes facer un amasado, sobre a mesa tamén podedes utilizar esta técnica. É o que se chama amasado francés. E consiste en pregar a masa para que colla oxíxeno.
Tapamos a masa e a metemos no frigorífico 24 horas para que continúe a fermentación lenta. Deste xeito que conseguimos é que o pan colla máis sustancia. Metemos a masa no frigo 24 horas. Despois de 24 horas, imos ver como está a nosa masa. Está moi ben, pero imos deixar que colla un pouco de temperatura. Damoslle forma sobre unha superficie enfariñada. Simplemente é crear un pouco de tensión na masa. E a colocamos nun cesto con trapo enfariñado. Agardando a que fermente entre 2 e 3 horas. Cando observemos que gañou volumen, quentamos o forno durante 10 minutos a 250 grados. Xiramos a masa sobre un papel de forno. Facemos cortes na superficie da masa para facilitar que medre no forno. Introducimos a masa no forno. E botamos un vaso de auga nunha fonte metálica para favorecer que non se endurezca moito o pan. Deixamos cocer 10 minutos a 250 grados e logo baixamos a 200 outros 40 minutos. Apagamos o forno. Abrimos con cuidado de non queimarnos co vapor e deixamos a refriar o pan un rato. Sacámolo a unha grella para que remate de refriar e xa o temos listo para comer. Observade como quedou por dentro. O mágoa, que non podades apreciar o cheiro que bota. Agora xa sabedes como facelo. Non é tan difícil. Experimentade a facer pan na casa. E bo proveito. Está boísimo.